Cantas veces vos atopachedes con información, digamos, imprecisa, por non decir que non había por onde collela, vaya. Isto está á orde do día, porque vivimos na era da desinformación. Pode ser que nun futuro a tecnoloxía nos permita consultar con total confianza as nosas redes sociais, pero mentres ese momento non chega, non nos queda outra que ser nos mesmas as encargadas de seleccionar a información que queremos, sendo para isto imprescindible o pensamento crítico. Moi boas, sou Irene González e sou estudante predoutoral en didáctica das ciencias experimentais. Na miña tese buscamos estrategias para mellorar a ensinanza do pensamento crítico nas aulas de secundaria, axudando os estudantes a integrar este último na toma de decisións. Para isto deseñamos actividades baseadas en contextos cotiás cos que as estudantes se poidan identificar. En concreto, usamos a temática da microbiota. Pode ser que este termo non vos sone a nada, pero se vos digo flora intestinal seguro que sabedes por onde vai a cousa. E por que este tema? Pois ben, tratamos este tema por varios motivos. Un deles é que os estudantes, así como a poboación en xeral, tende a concebir os microorganismos como algo negativo, cando non é así, nen moito menos. Ademais, permítenos tratar moitos saberes básicos do currículo como os vinculados á saúde. Por exemplo, non sei se vos sona de algo a noción One Health. É un enfoque que trata de definir a saúde como un sistema complexo resultado da interrelación entre a saúde das persoas, a saúde dos animais e a saúde do medio ambiente. A microbiota é un tema que nos permite traballar este enfoque dun xeito moi sinxelo e contextualizado, e ademais sirve de base para ensinar aos estudantes a tomar decisións de forma crítica. E pese a que podería ser eu como investigadora a encargada de implementar estas actividades na aula, na miña tese imos un pasiño máis alá e decidimos formar a docentes en pensamento crítico e que sexan eles os que as implementen. Isto levounos a observar a importancia de ser consciente á hora de ensinar a pensar de forma crítica, pois se non se ten claro como facelo, pode promoverse o pensamento acrítico. Así que, dun xeito resumido, a miña tese pretende contribuir a que, mentras que teñamos que ser nós mesmas as encargadas de seleccionar a información que pode condicionar a toma de decisións da nosa vida cotiá, podamos facelo dun xeito crítico e responsable e sendo conscientes da importancia da evidencia científica e facendo a era da desinformación un chisquiño máis asumible.